Sereas, dragóns e pistas de baile é un espectáculo de historias de amor. As protagonistas destas historias son unha serea, unha moura, un dragón que rouba doncelas. Estas historias tradicionais, bah, parece que non teñen ningún aquel, pero sí, eran escolas de como querer e de como deixarse querer, que moitas veces é o máis difícil, cando en realidade é fácil, deixarse querer é como bailar, só hai que deixarse levar. Que fácil é dicilo, pero ás veces o máis difícil é facelo. E a última acontece na pista de baile dunha discoteca. Que os namorados sexan gordos ou fracos non interesa. O que interesa é que, entre outras cousas, bailan. Así que, ¿bailas? Se bailas, conto unha historia a orella.